Moi boa tarde a todas e a todos. Imos dar comezo a sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente a este mes de marzo. Hoxe coincide 4 de marzo. Damos comezo a sesión empezando o primeiro punto do orde do día, que é a aprobación da acta da sesión anterior, que é a da sesión extraordinaria celebrada pasado 22 de xaneiro. Se é unha cuestión que comentar, procedemos á votación da súa aprobación. Votos a favor. Segundo punto da parte tamén resolutiva, que é a aprobación da acta da sesión anterior, tamén a número 3, da sesión ordinaria celebrada pasado 5 de febreiro. Unha cuestión. Procedemos á votación. Votos a favor da aprobación. Pasamos a nuestra de debate. Punto A2, que é a proposta do Concelleiro Delegado de Urbanismo, mobilidade segura e sostible patrimonio municipal, de denegación da aprobación definitiva do estudio de detalle relativo á ordenación das vivendas comprendidas no número 59, 61, 63, 65, 69, 67, 69, 71, 73, 75, 77, 79 e 81 da Rúa Montero Ríos, expediente 104/2022. E tamén da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, celebrada pasado 26 de febreiro, que ten o seguinte dictamen. Canta a votación. Votos a favor da proposta 5, 4 do Grupo Municipal do BNG e 1 do Partido Socialista. Votos en contra ningún, abstencións 4 do Grupo Municipal do Partido Popular. Por lo tanto, a proposta do Concelleiro tamén é favorable. Boas noites a todos e a todas. Vou intentar explicar por que procede, en este caso, resolver desfavorablemente este estudio de detalle. Este é un estudio de detalle motivado porque donde se pretendía levar a cabo unha ampliación de vivenda en Montero Ríos. A edificación ou o solar está en zona de servidumbre de costas e, polo tanto, é necesario tramitar un estudio de detalle. Comentar que non se fai de oficio, que en este caso o redactaron os particulares, os interesados en este caso en a reforma desta edificación. Todo isto comeza, se aproba inicialmente no Concello e a aprobación definitiva ou non corresponde ao Pleno, por eso se trae hoxe aquí, despois de toda a tramitación. Como decía, isto se tramitou por parte dos particulares, non o realizou, neste caso, o estudio de detalle o Concello. E, aí foi un poquinho casi motivado, obligado por parte de varias conversas con urbanismo, tanto en Pontevedra como en Santiago, dos particulares, donde lles comunican que teñen que hacer un estudio de detalle. O estudio de detalle está regulado na transitoria terceira da Lei de Costas, cando a zona de servidumbre se mete dentro da propiedade. Recordar que esta zona de servidumbre se mete en escasos metros dentro da propiedade e ben motivado porque, parte da cobertura da edificación se caíra, porque estaba abandonada e tal, e con maior acerto en Pontevedra entendían que son un aumento de volumen e, por lo tanto, que teñen que rematar ese estudio de detalle. Se lle dá trámite e, despois dos informes tanto en costas da Xunta competente en zona de servidumbre aquí en Galicia e despois tamén do informe perceptivo de costas do Estado, veñen ambos desfavorables
sobre todo o de costas da Xunta, dicindo que a figura correcta para este trámite sería un plan especial, porque ben recollido así tamén no noso planeamento. Un plan especial co contido tamén dun estudo de detalle, pero que finalmente, bueno, pois, parte que desdicen, en este caso, o que lle dixeron no seu inicio, que con este detalle sería suficiente. Entón, ben desfavorable ese informe de costas da Xunta e ben desfavorable por outra serie de motivacións tamén técnicas o de costas do Estado. Entón, bueno, pues aquí, en virtud desos informes sectoriais, se fallou o conseguinte informe xurídico do que procedeu se traer aquí a denegación ou, bueno, non sei como na parte resolutiva, de denegar, de non aprobar definitivamente o estudio de detalle en Montero Ríos. Sei que un poquinho complexo como expliquei, pero, bueno, se tendes alguna dúbida ou alguna precisión, pois, comentaros. Gracias. Bueno, boa noite a todos e a todas. Bueno, a nosa relación con este punto, a pesar de que os informes, se propón aquí a desfavorable, que se vaya a denegar o que é o estudio de detalle, o noso posicionamento vai a ser de abstención, porque, bueno, a verdade é que xa o comentamos outro día na comisión informativa, que tampouco entendíamos moi ben porque se pretendeu desde aquí, desde o Concello, esa tramitación como estudio de detalle, cando vos sabíades perfectamente que o propio plan xeral que recolle que obrigatoriamente ten que ser a través dun plan especial. Entón, eu creo que aquí voto en falta, ou votamos en falta, que en este caso, dende a propia Concellería de Urbanismo e o Concelleiro, pois que non se informes deste tipo de cuestións, bueno, pois en este caso non os interesados, porque aquí, ao final, o que se está xerando, bueno, xa non é, en este caso, o gasto que lle pode ocasionar, o interesado, senón tamén que para o propio Concello, para no tema todo de tramitación, é dicir, ao final estamos tramitando expedientes, emitíndose informes, é dicir, traballando e o mellor en cousas que, bueno, en un expediente que ao final vai a decaer, que se vaya a desestimar. Por lo tanto, creo que, como vostede, como concelleiro de urbanismo, o mellor igual tiña que tomar un pouco a iniciativa e dicir, mire, pois, esta é, porque tamén non entendo se sabíades perfectamente que no plan xeral está recollido a obrigatoriedade, porque a parte xa non é dicir se pode ou non se pode, senón que establece a obrigatoriedade. Entón, creo que se debería, desde, neste caso, desde o Concello, desde a propia Concellería, de facilitar e informar na medida do posible para que os ciudadanos estén perdendo en este tipo de cuestións. Nos decían outro día na Comisión Informativa que, claro, que o interesado, que o quiso presentar e que os gastos son pola súa conta e tal. Todo o que queiramos, pero a verdade é que a imaxe que se está un pouco tamén transmitindo como administración creo que non é a máis favorable nin a máis correcta, sobre todo, bueno, de entorpecemento hacia outros expedientes que sí que se podrían mellor estar tramitando e que se está tendo que atender este tipo de expedientes para ao final acabar na desestimación, na aprobación, negando a aprobación deste estudio de detalle para unha volta a empezar, de ter que volver a empezar a tramitar, se se quere, un plan especial. De feito, na propia alegación que fai un dos colindantes, incluso pide que sexa o propio Concello, que a iniciativa municipal, que se saquen, tome a iniciativa e de unha vez por todas que se poda tramitar ese plan especial e se poda tamén dar resposta a problemática que temos nese frente marítimo e poder buscar a solución máis consensuada, se se pode, e acorde, claro, está sempre en asustada a legalidade, pero sempre en beneficio dos veciños. Nada máis, nos imos abster. Grazas. Alguna intervención máis? Martín? Simplemente por matizar, quer dizer, a dicotomía, por de alguma maneira, entre o estudio de detalle e o plan especial estuvo desde o inicio da tramitación do expediente. Quer dizer, incluso se fixeron as consultas oportunas e a comunicación, neste caso, cos redactores, neste caso, deste estudio de detalle foi
constante e continua. O sea, cando quixeron consultar algo, viñeron por aquí ou por teléfono ou por email e sempre se foi comunicando. É certo que o noso plan xeral fala do plan especial, pero nos cabía a duda de que unha figura de planeamento absolutamente válida como un estudio de detalle non fora compatible co que se pretendía facer. De feito, o plan especial ten que ter o contido do estudio de detalle. Esa foi a cuestión. En todo caso, se tramitaron o estudio de detalle foi porque en Santiago, en planeamento da Xunta, lle dixeron que tramitaran un estudio de detalle. Entón, bueno, tiraron para adiante. E en todo caso, que presenta aquí calquera tipo de proxecto técnico ten que coñecer a normativa municipal e a normativa sectorial e autonómica. En todo caso, non nos podemos despois informar favorable ou desfavorablemente, pero foi porque, en este caso, en Santiago, que despois les dicen en Pontevedra, Costas Xunta, de que tiña que ser un plan especial e non un estudio de detalle. Se tramitaron un estudio de detalle foi porque, en este caso, en planeamento en Santiago, dixeron que tiña que ser un estudio de detalle. Coas dúbidas que sempre tivemos de que se tiña que ser realmente un estudio de detalle e un plan especial, porque ao final os dous iban a ter o mesmo contido, simplemente é unha cuestión de nomenclatura. Un plan especial seguramente leve máis cousas que analizar que un estudio de detalle, que simplemente rasantes, alineacións e, en este caso, altura de cornisa. O plan especial iba a ter o mesmo contido. Entonces, bueno, simplemente matizar que non é certo o que tal, e aquí estamos para tramitar o que nos presenten. E volvo a decir que quen tramita aquí un proxecto dunha vivienda ou un proxecto da índole que sexa, ten que coñecer a normativa e presentar a documentación acorde á normativa. Entonces, bueno, O sea, o interesado ten que coñecer a normativa, pero vostede como concelleiro de urbanismo tamén. E vostede sabe perfectamente, porque vostede era concelleiro de cultura ou de urbanismo cando se aprobou o plan xeral, e sabe perfectamente que, sobre todo para esa zona, que requiere un plan especial, e aparte o di claramente, obligatoriamente. É dicir, que se tramita, ahora, bueno, como pouco xa botando a culpa a Santiago, é dicir, todo o que queirades. Santiago sí, pero vostede, se lle presenta aquí, vostede, porque ten os coñecementos, e porque é o concelleiro de urbanismo, e porque foi, cando se aprobou o plan xeral, vostede era concelleiro tamén, sabe perfectamente o que di. Imagino que saberá máis vostede do plan xeral de UEU que a propia Xunta ou os departamentos ou organismos autonómicos. Que quen realmente coñece a normativa é o concelleiro de urbanismo daqui de UEU, teño que coñecer, pero bueno, creo que tampouco, así como outras veces cando veñen por aquí e se presentan e se plantea algún tipo de proposta e tal, pois os concelleiros se reúnen e tal, e se fan, e se transmite e se informa. Entonces, eu simplemente creo que aquí que fallou un pouco iso, deixándonos levar, o sea, como estudio de detalle, a sabiendas e sabíades perfectamente, é dicir, o que había, porque nos propios informes se recolle. Se o di expresamente, facendo alusión ao artigo, facendo alusión ao plan xeral, hai que tamén asumir cando toca, non, pois non digo as culpas, pero si decir, bueno, pois mira, o interesado quiso, nós lle dixemos que tal, pero sigo adiante, pero non, é que en Santiago lle dixeron e nós nos deixamos levar tamén pola corriente, non é así. É dicir, vostede é o concelleiro de urbanismo, vou a repetir, e creo que é vostede a quen lle corresponde, chegado o momento de facelo. Algún tipo de explicación diferente a maiores das que ha comentado anteriormente. Quer dizer, eu son un concelleiro de urbanismo, non son un técnico municipal. Quer dizer, aquí se presentan e se tramitan as cousas. E quer dizer, os informes sectoriais preceptivos e que realmente tiñan o peso que tiñan que ter son os que se pediron de Costas da Xunta e Costas do Estado. E viñeron como viñeron, en todo caso. Nos tramitamos, é o único que podo decir en este sentido. O Concello non solamente atende, en este caso, pois unha solicitud, un proxecto, no seu caso, pois para unha obra, unha construcción, senón como neste caso, un estudo de detalle, non solamente que podamos ou non tramitar a que temos o deber, realmente que estamos na obriga de tramitarlo, como acaba de expresar o concelleiro.
O concelleiro sabe do plan xeral, que é o que lle corresponde do contido, da tramitación do que é o plan xeral. O que descoñece, obviamente, máis que descoñecer, o que non lle corresponde a él é interpretar a legislación de rango superior, neste caso lle corresponde a outros, e non, creo que da palabra do concelleiro non estaba nin botando fora, porque non é un tema no que se teña aquí interiorizado ningún tipo de responsabilidade ou de culpa, ni tampouco botalle culpas a ninguén, simplemente que cando veñen por aquí, veñen, parece ser que unha resposta no sentido favorable a esa tramitación de estudio de detalle e non do plan especial. En ocasións hai problemas, en canto a eses informes sectoriais, temos algo moi parecido, creo que aquí, na vivenda tamén de Monterríos, onde estaba, digo, parecido. Sí, claro, por eso digo que, pero o peor de todo non solamente que é o estudio de detalle, é que o plan especial, a idea que tramitar sería desde, creo que a Praia Belusa, prácticamente todo para aquello. Cal é o ámbito que teríamos aquí o plan especial? Pero cal é o ámbito do plan especial este? Solo ese tramo. Pero en todo caso digo que non é situación doada, por lo que comentaba o concelleiro tamén aí, a diferencia que había entre estudio de detalle é prácticamente inexistente. Que lle din que para restituir esa coberta, como entenden que é un aumento do volumen, teñen que tramitar todo este tema. Finalizando como finaliza, pois mal. Mais alá de que sea estudio de detalle plan especial, se que redactar un plan especial, habrá que redactarlo. Co mismo contido, porque vai a ter o mismo contido, con maior ou menor precisión, pero vai a ter o mismo contido. O que me parece un exceso que en urbanismo se intentou ir por la restitución de coberta, porque realmente era unha restitución de coberta, porque se caíra por cachuva, porque non forçado de madeira, e lle din que eso é un aumento do volumen. Un volumen, restituir unha coberta que se cae non é un aumento do volumen. Eu xa me ofrecín tamén a ter unha reunión outra vez en Pontevedra despois desto, para ver se reconduce por ese tal, demostrar cal era o estado previo desa coberta e que poden rehabilitar sin ter que tramitar un estudio de detalle. Que creo que vai ser bastante máis sensalo e bastante máis razonable. Pero, bueno, vai a depender un poquinho do criterio técnico. Creo que está suficientemente exposto, ¿no? Pasamos a votación, neste caso a proposta, a concellería, votos a favor, votos en contra, abstencións. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é o punto A3, moción do Grupo Municipal do Partido Popular para a colaboración coa protectora de animais do Morrazo. Evidente da Comisión Informativa, tamén de Asuntos Xerais, celebrado 26 de febreiro, que ten o seguinte dictamen. Canta a votación, votos a favor da moción 4 do Grupo Municipal do Partido Popular, votos en contra ningún, abstencións 5. 4 do Grupo Municipal do BNG e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por lo tanto, o dictamen é favorable. Ten a voceira a palabra. Gracias, alcalde. Vou a dar lectura á moción. O artigo 22, apartado 1 da Lei 7/23 de 28 de maio de protección de dereitos e o benestar dos animais establece que lle corresponderá aos concellos a recollida de animais extraviados e abandonados e o seu alonsamento nun centro de protección animal. Para iso deberían contar cun servizo de urxencia para a recollida e atención veterinaria destes animais, disponible ás 24 horas do día. Esta xestión poderá realizarse directamente polos servicios municipais competentes ou por entidades privadas, sen perxuízo de que, sempre que sexa posible, se realice en colaboración con entidades de protección animal. Actualmente, no Concello de Bueu, esta labor está sendo realizada pola Protectora de Animais do Morrazo, unha asociación sen ánimo de lucro e que recibe a través dun convenio 750 euros ao mes para contribuir ao sostemento da entidade. Con todo, o Concello de Bueu non realizou ningún pago desde o mes de abril de 2023, este incluído, xa que o último pago se correspondeu co primeiro trimestre do ano.
Ademais, a cuantía recibida está congelada desde hai anos, mentres que os gastos que experimenta calquera entidade aumentaron significativamente. Xa que logo, no marco de renovación do convenio de colaboración da protectora e do Concello, é imprescindible que se actualicen os fondos, acadando €1 por habitante do investimento anual, facilitando o 80% do importe total a comezos de ano e a parte restante ao termo de exercicio económico. Polo exposto anteriormente, o Grupo Municipal do Partido Popular solicita ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Punto único, instar ao Goberno local a abogar os cartos pendentes á protectora de animais do Morrazo, así como asinar un convenio de colaboración coa asociación, establecendo o pago dunha cuota municipal d'1 € por habitante pagadeira nun 80% a comenzos de ano e un 20% a finais. Bueno, esta moción é motivada pola situación na que se atopa a Asociación a Protectora de Animais de aquí do Morrazo, que creo que pouca explicación teño que dar en este sentido, porque o Goberno coñece perfectamente cal é a situación. Hai un retraso reiterado e continuo no pago destas cuotas. Creo que todos recoñecemos aquí a labor que fai esta protectora de animais, que ven realizando desde hai moitos anos, e que entendemos que pode haber retrasos puntuais, algún retraso de algún trimestre, pero creo que en este caso e de cara ao ano pasado se fai solamente un único trimestre, e sobre todo pensar de cara ao convenio tamén deste 2024, os convenios que se podan firmar, de intentar actualizar, dado que tamén se estará traballando no orzamento do 2024, pensar na posibilidade de que se incremente esa partida orzamentaria ou esa parte para a firma do convenio, e fixando, como decimos, esas dúas formas de pago, é dicir, pagando un 80% ao principio do ano para que eles tamén teñan, neste caso, a protectora poida dispor por adelantado dunha cantidade importante para poder facer o seu traballo, o seu labor, e logo un 20% a finais de ano. Entendemos que este tipo para facer estes pagos seguramente hasa que buscar algunha fórmula desde o punto de vista legal e desde o punto de vista, se se quere, xurídico, pero creo que, así como noutros concellos se fan, creo que aquí que tamén se pode acudir e buscar a mellor fórmula posible, xa digo, para que se abonen de xeito urxente as anualidades do 2023 e xa de cara ao 2024 firmar ese convenio, como xa se ten feito tamén en outros concellos do Morrazo, e establecendo ese euro por habitante, actualizar esas cantidades, ese importe, que creo que é un xeito tamén de recoñecer a labor que está facendo a protectora, e que é un servizo que ten que cumplir, neste caso, que ten que asumir o Concello, e que Bueu sempre apostou por esta protectora. Creo que eu tamén, cando estive tamén de alcaldesa, sei que as dificultades tamén que había para poder moitas veces dar esa cobertura, pero creo que é innegable e non hai dúbida ninguna da labor que está facendo, e creo que estamos no momento de poder asumir eses cambios, é dicir, eses incrementos, e sobre todo, no xeito tamén urxente, poder facer eses pagos atrasados canto antes, nada máis. Gracias. ¿Alguna intervención? José. Ben, boa tarde e noite a todos e a todas. Como ben indicou a voceira do PP, existe unha colaboración dende hai anos entre o Concello de Bueu e a Protectora de Animais e o Canil, a Protectora de Animais do Morrazo, un convenio que xa surdiu de anteriores directivas da Protectora. Todos nos acordamos de Lela e do seu traballo incansable, igual que o que realizan os membros da actual directiva, e cabe indicar que o Concello de Bueu sempre foi sensible a esta realidade, con esa aportación, como facían o resto de concellos do Morrazo, é dicir, Cangas e Moaña.
decir como que esta, como outras colaboracións, moitas veces pese os informes negativos dos servizos municipais, porque cabe decir que os dous últimos interventores que pasaron por este Concello, e o sei de primeira man porque eu fui concelleiro de Medio Ambiente en varios mandatos e me tocaba tamén o trámite deste expediente, en cada un dos informes que facían pormenorizados coa justificación e dentro do propio convenio, pois sempre había reparos á elaboración deste convenio. Pese a iso, o Concello seguiu apostando pola sinatura do convenio, houve tamén matizacións que se fixeron e incluso establece a propia Lei de Benestar Animal, pero estamos primeiramente ante unha prestación que non é unha prestación, que non debería ser unha prestación, sino que estamos falando dun convenio para que as dúas partes nos dispoñamos a realizar diferentes labores con respecto ao cuidado e a recollida de animais extraviados. Como trámite se facía habitualmente e como se falla habitualmente, dende que houve as dúas últimas revisións do convenio, de convenios que, se mal non me equivoco, son 2015 e 2017, que foi as dúas últimas nas que houve modificacións, pois o procedimento era similar todos os anos, é dicir, se presentaba a justificación por parte da protectora e había un informe de intervención para despois facer o pagamento da correspondente cuantía. Acordouse no seu momento, foi un acordo que chegou ao alcalde precisamente nunha xuntanza, pero que non me coincida a min esa xuntanza por motivos laborais e fallanos, no tema de que os pagos iban a ser trimestrais, incluso pola propia justificación que obedecía pois a propia protectora. Habitualmente os trimestres que se presentaban pois os 3 primeiros trimestres no ano en curso, e o último dos trimestres pois se presentaba xa co comezo do ano seguinte. Este ano o cambio que houve foi, se mal non me lembro dos anteriores expedientes, é que en lugar de presentarse o primeiro e o segundo trimestre con maior antelación, se presentou solo o primeiro e o segundo e o terceiro chegaron aquí ao Concello no mes de novembro. Digo no mes de novembro e mediados de novembro como unha data clave, pois porque houve, como ben saben os concelleiros e concelleiras, un cambio no departamento de intervención, marchouse o anterior interventor e entrou a nova interventora, con todo o que iso supón, digamos, de acoplamento ás propias dinámicas do Concello, co que sempre falamos da falta de medios, coa que conta, pois, por desgraza, e pese a que os propios membros do goberno quereríamos que houvese máis persoal, pois o persoal é contado neste Concello e precisamente esa justificación posterior ao informe de cumprimento que fai o Concello Delegado, neste caso asinado polo Concello de Benestar Animal, ese seguinte trámite pois quedou pendente desa fiscalización por parte da intervención que por diferentes circunstancias debido á carga de traballo do departamento pois non se pudo levar a cabo no ano natural. É unha cuestión que se está a corregir, que o departamento pois está intentando acelerar pois no máximo das posibilidades que se están dando pois ese pagamento como ten sido sempre, incluso decir que outros anos está comprobado co persoal de intervención de que os pagamentos se fixeron tamén no mes de marzo, incluso o terceiro e o cuarto trimestre, non só o cuarto trimestre, que o que podría entenderse como que se faría no ano seguinte, e, bueno, sí que este ano pode haber un pouco máis de retraso, pero, bueno, entendemos que estas circunstancias específicas que pasaron nos diferentes departamentos, pois, obrigaron a que non se pudera facer. Sei de boa tinta e que no Departamento de Intervención están tentando solucionar a cuestión, unha das cuestións que están abordando nas últimas semanas, e, bueno, se fará o pagamento pois cando a intervención proceda coa fiscalización final e se faga despois o procedimento de
pago. Indicar que tanto este ano como o ano anterior, por primeira vez e tamén por imperativo legislativo, que é importante tamén telo en conta, pois este Concello elaborou un plan estratégico de subvencións, tanto no ano 2023 como no 2024, nel se establecen as diferentes contías e a finalidade que van a ter cada un das subvencións tanto de concurrencia competitiva como nominativas que se van a dar ao longo do ano. En ese plan estratégico, tanto no 2023 como agora no 2024, contemplase unha aportación de 9.000 euros para a protectora do Morrazo. Nos entendemos que é unha cuantía considerable para o que son as arcas municipais. Vostede falaba de que os gastos aumentan, tamén para o Concello, porque hai veces que non pensamos en que os gastos tamén aumentan para o Concello, e aquí o Concello pois ten unha parte finita e non pode moitas veces destinar todos os fondos que desearía para todas as diferentes actuacións, subvencións nominativas, líneas de concurrencia e demais. Indicar que a posibilidade que manexa este Concello, tal como acabo de expresar, é a de levar a cabo unha asignatura dun novo convenio con esa cuantía que aparece establecida no plan estratégico de subvencións. O que fala na moción de un adianto do 80% xa o contempla a propia normativa en canto se elabora o convenio. Eso nos convenios, nos últimos convenios xa que se están elaborando o Concello o está levando a cabo, xa que xa hai algo que de por sí funciona no Concello e simplemente as dúas partes teñen que estar de acordo niso. E, bueno, entendemos que todo este traballo xa o está desenvolvendo o Concello con maior ou menor axilidade, que é un problema que temos por desgracia debido á falta de medios e que intentamos solucionar con diferentes cuestións, como pode ser a propia RPT ou os propios procedementos de estabilización, e que agardemos que nos vindeiros meses empecemos a coller máis músculo a nivel de persoal técnico, porque fai falta non só para o Departamento de Intervención, que estando aquí a interventora dirá que é mellor para o de Intervención, pero bueno, todos os departamentos, tanto que tramitan subvencións como que fan outro tipo de trámites, pois necesitarán dotarse de maior persoal. Incidir que, en base a isto, en base ao que tamén o de ter que entender que un euro para habitante non debe aparecer como unha obriga, ou non entendemos que é unha obriga que teña que ter o Concello, ni está justificado o porqué desa cuantía, e entendemos que os 9.000 euros que pretendemos destinar e cos que ofreceremos a asignatura dese convenio en canto sexa posible a protectora, pois vai ser a nosa proposta. Entonces, bueno, vamos a votar en contra da moción do Partido Popular precisamente por iso, porque a nosa proposta pasará por solicitar a asignatura dese convenio por a cuantía de 9.000 euros, tal como aparece no plan estratégico, e o tema do adianto pois xa é algo que se contempla na propia redacción do convenio e que será potestade da propia protectora solicitalo e resolver os propios técnicos para que se poda efectuar ese adianto. Recibimos un segundo turno de intervención, si procede. Sí, Elena. Bueno, a verdade é que lamento que dentro do goberno non se apoie esta moción, e un pouco as excusas sempre son as mesmas, é dicir, a cuestión dos técnicos e a cuestión sobre todo de que, bueno, os reparos, de que non o propio concelleiro e o propio concelleiro sabe perfectamente que ou en outras moitísimas ocasións tiveron oportunidade e se plantearon para outros colectivos e para outras asociacións este tipo de problema, e se solventaron con bastante máis rapidez que neste caso. É dicir, sodes libres de poder nese plan estratégico establecer esa cantidade que vos falades de 9.000 euros e que considerades que son necesarios, e tamén me sorprende bastante que cando se lle fala dun euro non por habitante, que digan que non é obriga para o Concello. Sin embargo, vostedes, cando fan as mocións súas reclamando a outras administracións, enseguida se apuran a colocar e a decir canto ten que dar cada administración. É dicir, en ese caso sí que hai unha obriga, e para cando se trata de atender
neste caso, servizos do Concello e servizo municipal, que como ven a lei, pois nos correspondería a nos atendelos, entón se di que non é obriga, é dicir, que aquí cada un, dependendo non desde onde estemos e de que lado estemos, pois hai obrigas e non hai obrigas, é dicir, pois mira, non hai disponibilidade económica, consideramos que con 9.000 euros pois que xa está, pero non digades que non é obriga, é dicir, nadie se trata que de establecer non obrigas, pois tampouco as outras administracións teñen obrigas e vostedes en moitísimas ocasións filsan porcentaxes, cantidades. Hai que ser tamén serios, é dicir, non pode o pedir aos demais e cando lle toca de pedir a un, pois esconder a ala e decir, no, pois xa nos chega co que temos e en relación co plan estratégico, bueno, que despois tamén está no tema da dación de conta, pero si, bueno, aproveito xa para decir que modifiquedes porque poñedes que para aprobar durante o ano 2023, antes da proposta por lei do 2024, por lo tanto, aproveito xa para decirlo. Non sei se procede algunha explicación, aclaración, concreción de algo máis. Un pequeno matiz que me quedou atrás e simplemente indicar que o Concello, aparte do que é esta aportación monetaria, pois pode formular calquera colaboración coa propia protectora. No seu momento, no ano 2021, se non me equivoco, se fixo un festival de curtas aquí no Centro Social do Mar, incluso pois se poden ver diferentes fórmulas de colaborar sin que sea solo estrictamente monetarias. O sea, que o Concello sempre está aberto a colaborar coa protectora como con outros colectivos de diferente índole. Eu solo, si creo que é oportuno tamén que faga unha pequena reflexión, non vou entrar en explicar con detalle algunhas cuestións que algunhas delas xa foron comentadas polo concelleiro, pero creo tamén é oportuno que en este momento creo que importante, donde o que estamos vendo que desde as sociedades se están aportando solucións aos problemas que desde as administracións non somos capaces, non podemos ou non chegamos en este caso tamén para poder atender, que sexamos tamén transparentes. E que cando se fala dunha lei de benestar animal, cando se fala de colaboración, non se debe mezclar colaboración con convenios. Eso é o primeiro. Eu creo que é importante que se diga. Porque desde fai moitos anos, o Concello, e non este Concello exclusivamente, os Concellos da Mancomunidade, do Morrazo, que están nunha situación similar, o recoñezan ou non o recoñezan. Estamos convivindo con unha realidade, pero tamén con unha situación que nos xenera tamén tensións e preocupación, que supón que cada vez que temos un reparo de Secretaría de Intervención, en ocasións temos que justificar porque levantamos o reparo, pero en ocasións nos advirten de que o mellor ese sistema que estamos utilizando, como neste caso, non se trata dun convenio, que é unha subvención nominativa, como estamos tramitando aquí. Claramente a lei fala dun contrato de prestación de servizos. Eu creo que eso o concelleiro sabe porque leu seguramente, como ten costume leer, porque aparte le gusta estudar os expedientes en anos anteriores, sabe que o que din os informes de intervención e secretaría é que se trata dun contrato de prestación de servizos. Ese é un dos primeiros problemas que temos. E por outro lado tamén sabe que cando a lei de benestar animal establece un servizo público e a prestar polos concellos, temos que ver realmente a capacidade que ten o concello ou o Concello a través de outros órganos supramunicipais que poden ser a Mancomunidade do Concello do Morrazo ou poden ser as diputacións provinciais, como neste caso, onde hai un sistema alternativo, en donde a 0,30 €, en este caso, se financia e se cumple coa lei de benestar animal, en donde non só os cans, en este caso, pasan a ser xestionados a través dese servizo público, senón que tamén a esterilización de gatas, porque tamén mañá podría vir de aquí colonias ou unha asociación e pedir o mesmo, seguramente estaría no mesmo dereito, en este caso, pedir ese convenio de colaboración co Concello. O calquera entidade de UEU que cada ano nos propoñen incrementar ese nivel de aportación económica que fai o Concello a distintos proxectos que existen tamén no ámbito local, pero ten que haber un límite. O Concello ten a capacidade económica que ten, que temos un desfase anual importante tamén no gasto, en este caso que temos que recoñecer no exercicio corrente en relación co exercicio anterior, como para que sigamos aumentando o gasto. Que me gustaría que en alguna ocasión tamén a oposición dixera de onde vamos a aumentar os ingresos. Porque neste momento o Concello, desde fai moitos anos, emprendeu un camiño de dicir que vamos a intentar resistir sin aumentar a presión fiscal.
o que supuso reforzar toda a parte de inspección tributaria, que todo o mundo que ten que pagar un imposto ou unha taxa o pague. Eso é un criterio de justiza fiscal tamén. Eso permitiu que ingresáramos máis durante todos estes anos mellorar notablemente a situación financiera do Concello, pero ten un límite. Si vostedes o que veñan aquí a propoñer únicamente que repasemos ese límite, ese teito de gasto que temos cada ano, a situación se nos vai das mans. Entonces, eu comprendo que esta asociación, a Sociedade Protectora de Animais, ou calquera sociedade ou calquera entidade, o clube deportivo, tamén que pedise cada ano máis aportación económica, había convenios nominativos. Temos un concelleiro, ademais, gravanos, pedíndonos tamén unha subvención nominativa para un proxecto cultural. Pero que non pode ser. Gobernar significa tamén, vostede o sabe perfectamente, gobernar significa, en este caso, planificar, priorizar, ordenar cos recursos que temos e os que podemos ter. Se ademais o que estamos recibindo progresivamente cada ano son máis servizos que nos veñen acoplando por parte de outras administracións, podemos entrar a falar do catastro, se quere, por un organismo, digamos, do Estado. Podemos falar incluso da Oficina Municipal de Información ao Consumidor, de 50.000 servizos que fomos incorporando durante todos estes anos, que supón un incremento maior do gasto do Concello, pero que ata eses anos eran gasto que tiñan que asumir a Administración Autonómica e a Administración Central. Esa é a realidade, nos gusta ou non nos guste. E ten que haber un límite. E que o Concello ven de poñer en marcha, con cargo a subvencións, como sabe, novos servizos, desde fai 2 anos, servicio de atención temprá, atención psicolóxica ao menor, que é un esforzo importante do Departamento de Secretaría de Intervención para poder licitar eses servizos, para poder facelo o mellor posible. E veñen as subvencións e rematan en setembro ou outubro, pero o servicio hai que seguir prestando. En vez de facer unha coincidencia por anos naturais ou por exercicio presupuestario, non, nos desmonta absolutamente todo. Que vai a pasar cando esas subvencións se vayan minorando? Pois seguramente o Concello vai ter que seguir prestando servicios como pasa noutros lados. E por que presta eses servicios ao Concello cando deberían ser prestados a través, en este caso, dos servicios públicos, dos Sergas, que realmente onde deberían estar esa atención? Pero digo que realmente sí. E o Concello ten que xestionar a súa propia realidade, tendo en conta, en este caso, toda esa diversidade que hai. E non é fácil, porque aumentar as aportacións, en este caso, o Concello non pode facelo. O Concello, xa no seu momento resistiu cando outros concellos daqui da comarca tuveron que recortar e tuveron que eliminar todos os programas de colaboración con entidades culturais e deportivas. Este Concello non solamente as mantuvo, sino que as implementou. E o que comentou o concelleiro, desde finais do pasado ano, obviamente, unha sentencia do Tribunal Superior de Justicia do Supremo, non? Donde obriga, en este caso, a que antes de tramitar ningún tipo de axuda ou de subvención, sesa nominativa ou sesa a través de concurrencia competitiva, temos que aprobar ese plan estratégico de subvencións. Ese é o que motiva tamén que o ano pasado non dou tempo a sacar a convocatoria nin das entidades culturais nin deportivas, e hai que acumulalas este ano e sacar unha convocatoria que comprenda 2 exercicios presupuestarios, 2 temporadas para os clubes deportivos. Esa é a nosa realidade. Espero que no futuro a situación poida ir mellorando, que podamos seguir avanzando, pero dunha forma sólida, como veu pasando estes anos, a pesar desas dificultades as que me referín anteriormente. Procedemos a votación da moción do Partido Popular para a colaboración coa protectora de animais do Madrazo. Votos a favor? Votos en contra? Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto número 4, que é a moción consulta dos grupos municipais de BNG e Partido Socialista polo 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres. Dictamen da Comisión Informativa, tamén celebrada o pasado 26 de febreiro, que ten o seguinte dictamen. Votos a favor, 5 do Grupo Municipal, 4 do Grupo Municipal do BNG, 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Votos en contra ningún, abstencións 4 do Grupo Municipal do Partido Popular. Por lo tanto, o dictamen é favorable. Teñemos aí a voceira, neste caso de Igualdade, a palabra. Boas tardes a todos e a todas.
Ben, vou a dar lectura á moción que creo que se explica por si soa. E a Asamblea Xeral das Nacións Unidas declarou no 1975 que o 8 de marzo fose declarado o Día Internacional das Mulleres. Unha data para reclamar a igualdade efectiva e real entre as mulleres e os homes. O mundo que habitamos é aínda desigual, pois aínda que nos países occidentais se acadaron reformas legais, aínda quedan moitas mulleres e nenas que non son libres, que non poden tomar as súas propias decisións e que son agredidas de diversas formas. É certo que a nivel legislativo, e froito do gran traballo e loita das que viñeron antes que nós, conseguimos importantes avances que se manifestaron en modificacións a nivel legislativo. Con todo, eses cambios legais non sempre repercutiron socialmente e aínda queda moito por facer e acadar. A conciliación laboral e familiar, a corresponsabilidade dos homes nos cuidados, o emprendemento feminino, a racionalización de horarios, a loita pola non discriminación, a igualdade laboral, o empoderamento, a igualdade salarial, a sensibilización dos e das menores, dos e das adolescentes, a educación en igualdade, a loita contra a trata e a explotación sexual, así como todas as formas de violencia machista, fan que debamos continuar traballando e esforzándonos dende todas as institucións e ámbitos sociais para chegar a unha igualdade real e efectiva. Dende a histórica folga feminista de 2018, que demostrou que se as mulleres parábamos, se paraba o mundo, seguimos a reivindicar as mesmas consignas, pois é importante que coloquemos no centro do debate feminista a discusión sobre o traballo doméstico e os cuidados, esas actividades cotiás que sosteñen o día a día e que son exercidas na súa ampla maioría polas mulleres. Mais que nunca é necesario que continuemos a falar diso, así como da crecente feminización da pobreza e tamén da prostitución e da necesidade de que a sociedade actúe conxuntamente. Numerosos estudos veñen demostrando que a vida das mulleres é manifestamente peor que a dos homes. Así se reflicte no acceso, a participación e a promoción laboral, nos salarios, na precariedade laboral, nas pensións, no reparto do traballo doméstico e de cuidados, na disponibilidade de tempo, na fenda digital de xénero, na menor presenza de alumnas en estudos do ámbito das ciencias, tecnoloxía, enxeñería e matemáticas, na representación dos órganos de maior poder político, judicial ou económico, na participación social, deportiva e cultural, no predominio de problemas de saúde mental, na maior dificultade de acceso aos recursos básicos para vivir e no incremento da vulnerabilidade fronte á explotación e á violencia machista. Non debemos esquecer os colectivos vulnerables onde as mulleres se atopan en situación de discriminación múltiple, por seren mulleres e por ter unha discapacidade, ser dunha raza ou etnia concreta, ter unha determinada idade ou vivir e traballar fora das grandes cidades e núcleos de poboación. Neste sentido, temos moi en conta as mulleres do mundo rural e o seu papel fundamental no desenvolvemento de actuacións relacionadas coa loita contra a despoboación e o reto demográfico. Esta é unha loita de todas e todos, da sociedade no seu conxunto, e as administracións públicas debemos deseñar políticas que camiñen cara a consecución da igualdade plena, efectiva e real. Dende o ámbito local debemos seguir co compromiso de construir unha sociedade igualitaria, que garanta os dereitos de todas as persoas, así como a participación activa na vida local. Por iso, o Concello de Bueu leva moitos anos traballando no deseño de propostas de concienciación que se deseñan anualmente e se recollen nos plans de igualdade en cusa aprobación somos unha administración pioneira. Así mesmo, tamén levamos a cabo actividades como obradoiros e charlas nos centros educativos, tanto de primaria como de secundaria, pois que buscamos a concienciación dende a educación, que é un dos sectores con máis capacidade para fomentar o cambio. Queremos, pois, que é importante unir todos os recursos e traballar na prevención para conseguir unha sociedade máis xusta, solidaria e igualitaria. Por todos estes motivos, neste 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres, dende o BNG e PSDG-PSOE reivindicamos os seguintes acordos. 1. O compromiso firme de levar a cabo todas e cantas accións estesan nas competencias municipais para acadar a igualdade efectiva e real, como poden ser as relacionadas co empoderamento feminino e a educación. 2. A nosa preocupación e denuncia ante un aumento da fenda de xénero por mor da destrucción e das altas tasas de emprego temporal nas mulleres.
3. A necesidade urxente de que se entenda o feminismo como unha loita social de todos e de todas, capaz de unir as forzas para acadar a igualdade real entre homes e mulleres. 4. A repulsa dos discursos políticos e sociais que insisten no recorte dos dereitos para as mulleres ou dos que neguen as violencias machistas. Ante a violencia machista, ningún paso atrás. 5. A necesidade dunha resposta coordinada que integre a perspectiva de xénero como fío conductor no deseño de solucións que contribúan a diminuir a crise económica e social que prexudica as mulleres. 6. A urxencia de que dende os organismos estatais e autonómicos se destinen máis recursos xudiciais, asistenciais, económicos e de protección para tentar erradicar estas desigualdades. E 7, e última, seguir avanzando na incorporación da perspectiva de xénero en toda a actividade local e establecer unha coordinación adecuada entre as diversas áreas do goberno local. Ben, a moción penso que xa se explica por si soa, pero non quero deixar de rematar a miña intervención con unha frase da escritora feminista Simone de Beauvoir, autora do Segundo Sexo, que decía: non esquezades xamais que bastará unha crise política, económica ou religiosa para que os dereitos das mulleres volten a ser cuestionados. Eses dereitos nunca se dan por adquiridos. Debedes permanecer vixiantes durante toda a vosa vida. Grazas. Abrimos o turno de intervención, se procede. Pasamos á votación, neste caso da moción consulta do BNG Partido Socialista polo 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que a proposta da Alcaldía de aprobación do Plan Normativo do Concello de Bueu para o ano 2004, expediente 666-2024, ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, a Comisión celebrada pasado 26 de febrero, que ten o seguinte ditame. Votos a favor 5, 4 do Grupo Municipal do BNG e un do Grupo Municipal do Partido Socialista, votos en contra ningún, abstencións 4 do Grupo Municipal do Partido Popular. Por lo tanto, o ditamen é favorable. Ten a palabra o concelleiro, neste caso, tamén de... A concelleira. Boas noites a todos e a todas. Bueno, tal como sabedes, é preciso cada ano elaborar un plan normativo onde se recollan tanto as modificacións que se queren facer das actuais ordenanzas como as propostas de novas ordenanzas, co cal a proposta que traemos aquí trae por unha banda a modificación da ordenanza para a protección contra ruidos e vibracións, xa que creemos que é preciso actualizala. Creo que a anterior era do 96, se non me equivoco, non, Martín, sí, 1996, co cual está bastante obsoleta, o mesmo que pasa tamén coa ordenanza municipal de uso de disfrute de praias. Sabedes, bueno, se lechedes o texto, hai moitas cousas e moitas novas sensibilidades que é preciso actualizar. As propostas de novas normativas que traemos, pois é a ordenanza municipal reguladora de estacionamento por noite de autocaravanas, vehículos tipo camper e caravanas. Tal como sabedes, nestes últimos anos pois foron subindo cada vez máis problemáticas, bueno, e tamén a necesidade de proteger determinados espazos, co cal é preciso esta ordenanza. Traemos o regulamento para a xestión de uso da piscina municipal, que vai ser necesario no momento que poñamos un adecuado uso da piscina, a ordenanza municipal de tráfico, circulación e mobilidade, que hasta agora non tiñamos, e a ordenanza de limpeza e ornato público, pese que existía unha ordenanza medioambiental do ano 96, pois aí se recollían varios puntos, algúns xa non é preciso que sea o Concello quen se faga cargo, e ademais pois está bastante obsoleta, co cal se vai elaborar unha nova. En canto ás ordenanzas fiscais, non é preciso que estean recollidas neste plan normativo. O que pretendemos é pois responder a determinadas problemáticas que veñen ocasionando nestes últimos anos e, bueno, esperamos levar a cabo todas estas neste ano.
procede? Elena? Sí. Nada, no simplemente anunciar a abstención en relación con este expediente, decir, hai 2 anos pois demos o voto a favor á proposta, pero bueno, entendemos que se sigue repetindo, hai cuestións que non se tramitaron, non se fixeron, é certo que se fala de que un plan é anual, que non é como de obligado cumprimento, que leva tempo facelo e que non se aproba durante o ano, pero bueno, creo que cuestións como o tema que decía a concelleira, o tema das caravanas, o tema da piscina, é dicir, creo que son 2 cuestións importantísimas e que levamos bastante retraso en ese tema, sin embargo, sorprende tamén que había algunhas que estaban na anterior que agora non se inclúen, como é o tema da administración electrónica, que en aquel momento se decía, bueno, que era importante, aquí non está, e despois o tema, por exemplo, que chama tamén é o tema de que se vai aprobar o regulamento da piscina, pero non se fala da ordenanza, decides que as ordenanzas que se aprobarán despois, bueno, falades das que xa están, é dicir, se fará a revisión e tal, pero da tema da piscina, me imagino que unha vez que se faga o regulamento, haberá que aprobar unha ordenanza fiscal, claro, digo. Por eso e tal, vale. Entonces, bueno, nos como ben decía o alcalde, que toca planificar e toca, en este caso, ordenar o vosso desgoberno e, bueno, xa digo, considerades que vades a facer todas estas vas a traer, vamos a pleno todas estas iniciativas e, por lo tanto, nos en esta ocasión nos imos a abster. Gracias, Elena. Sí. Da administración electrónica, nos agora estamos coa Deputación de Pontevedra, temos un convenio tamén para certas melloras no tema da administración electrónica, entón eu creo que unha vez que teñamos esas melloras nas que se vai a incluir tamén a grabación dos plenos e demais, pois aí xa elaboraremos unha ordenanza. Agora vai haber cambios aínda agora en estas datas. Pasamos á votación, entonces, da proposta, da aprobación do plan normativo municipal. Votos a favor? En contra? Abstencións? Apróbase a proposta. Pasamos ao bloque de actividade de control, que é a dación de conta do informe sobre morosidade e período medio de pagamento relativo ao cuarto trimestre do exercicio 2023, o expediente 460-2023. O segundo, que é a dación de conta dos reparos de legalidade formulados pola intervención municipal da derradeira sesión ordinaria. E o terceiro, a terceira dación de conta da resolución da alcaldía ditadas da derradeira sesión ordinaria do pleno. Non me consta en tema de urgencia. Logo se preguntas, creo que hai un presentado por María Blanco, me parece. En todo caso, foi presentada... Sí, está copia para nós. En todo caso, si queres formular esa pregunta, xa ya respostamos, obviamente. Alguna só. Boas noites a todos. A pregunta é a seguinte. No mes de febreiro, cadrando co Entroido, apareceron nas inmediacións da Praza Masó varios grafites de considerável tamaño. Todos eles son similares e teñen a mesma firma. Existe algún parte da Policía Local de Bueu sobre estes feitos? Vai tomar o Concello medidas sobre este tema? A resposta é que dende a Policía Local son coñecedores do asunto, do tema, e actualmente atópase inmerso na fase de investigación. Unha vez se esclarece, se chegan a esclarecer, obviamente, o Concello adoptará as medidas oportunas, tendo en conta tamén que estamos ante un espazo que é de titularidade privada. E había algunhas que foron tapadas por este grafitis que levaban aí desde o ano 2015, me parece, aproximadamente. As referencias a un deputado provincial e un grupo político, en alguna desas paredes. Pero digo que alguna creo que sí, me parece. Sí, alguna, por eso. En todo caso, sí, gracias. Esta me parece que era que tiña... Sí. Bueno, en todo caso, está a Policía Local, bueno, proceso de aclaración, de investigación. Si se chega a saber, hai que depurar algún tipo de responsabilidades, habrá que adoptar as medidas oportunas.
Proba é o seguinte, dende o día 10 ao 26 de febreiro celebrouse unha exposición fotográfica sobre os 100 anos de historia do Entroido de Bueu. Foi na sala Amare de Domínguez Búa, e despois de visitala e poder comprobar que as fotografías estaban impresas en folios e cunha resolución pésima, fago o seguinte rogo, que en futuras exposicións cumpranse con os estándares mínimos de calidade para ofrecerlle aos veciños o mellor dentro do que é o tema cultural. Creo que foi... Quedome corta e son prudente cos calificativos desa exposición. Moitas gracias. Si logo pregunta agora na propia sesión, damos por rematada a sesión. Permitimos que a señora interventora, a señora secretaria, poidan ausentarse. Gracias.